que vi moito na universidade é que a xente tende a ocultar que é galego falante por medo a prexuicios. Sin embargo, non é para nada así, refírome, eu levo facendo todos estes anos en galego, todo o meu ensino, e non tuve problemas a nivel académico. Participar activamente no movimento estudantil en Compostela axudoume a reforzar as miñas conviccións para falar en galego. E é unha misión de toda a comunidade universitaria, profesores e alumnas, facer que as novas persoas que entren na comunidade, alumnos en primeiro curso, se sintan arroupados usando o galego. Tamén agora no laboratorio, que é un ambiente máis internacional, tamén falo sempre en galego. Houbo compañeiras de fora de Galicia, cas que terminaron falándome en galego. Son galego falante, é un investigador que comeza. Pódese facer ciencia e falar en galego sen ningún problema. Aínda que haba que cambiar a escribir en inglés as publicacións ou pasarse o inglés nas estadías no estranxeiro, aquí podemos divulgar e comunicarnos e facer ciencia en galego. A mí gustaríame facer máis os traballos, os exámenes, pois ter as clases expositivas en galego, porque, home, sendo tanto o galego e o castelán que oficiais aquí en Galicia, pois que se note un pouquiño. No meu núcleo tanto familiar como académico como social, pois o galego non é que fose moi abundante, que digamos, entón, pois, nunha vez que me mudei aquí a Santiago, sí que notei como moito máis impulso a falar o galego, porque coñecín xente que o falaba, na universidade vin que se empezaba a empregar moito máis a miúdo, e, bueno, sí que serviu como un impulso para dicir, pois sí que me podo desenvolver en galego, sí que é viable. Pois no instituto si sentín verdadeira presión por non falar en castelán e falar en galego. Aquí sinto moito máis libre por falar en galego. Aquí mesmo na facultad sei que hai bastante xente, atopei bastante xente que fala en galego. E incluso amistades miñas que falaban en castelán antes, pois ora dirixense a min en galego. Eu cambio ao inglés ou ao castelán cando vexo que a xente non me entende e de fora. Non teño ninguna motivación especial para manterme como galego falante. E a miña lingua, que falei dende sempre, non teño razón para cambiar o castelán, porque había que cambiar. Simplemente que penso que está ben contribuir a que o noso idioma non se perda.